Vale, cámara grabando. Moi boas, mister. Hoxe non foi o día, o equipo non conseguiu o resultado da vitoria. Analícenos un pouco desde o teu punto de vista como foi para ti o encontro. Bos días. Bueno, un encontro malo, esa é a realidade. É certo que a primeira media hora é nosa completamente, temos chegadas cada 4 ou 5 minutos, temos 5 ou 6 situaciones para poder meter gol, nos está costando poñernos por diante, de la nada nos mete un golazo desde o pico da área, unha bola cruzada, un globo, bueno, e é certo que o equipo, unha vez que se pon por detrás, nos está costando moitísimo. O resumen un pouco da tempada, nos está faltando esa ambición, esa maneira de xogar cando o equipo empeza a perder tempo, nos desesperamos. Eu creo que nos está poidendo un pouco a presión de neses intres pois xogar, porque a verdade é que a primeira parte eu creo que foi bastante boa, teño que verla repetida, pero eles cun tiro a portería se poñen por diante, ti toda a segunda parte para ti, pasounos en Noia, pasounos na Lomba, nos está pasando en demasiados partidos. Falta un pouco de xogo, de tranquilidade, seguramente, por parte de todos, de ambición, de buscar as maneiras de poder meter gol. Unha pena. Dende a tua chegada ao club, este pode ser a peor xeira de resultados que se están tendo. Como vos vades a levantar de esta situación, sabendo que ao final isto en algún momento tiña que chegar? Bueno, pois traballando. Eu creo que é a única maneira que coñezo no fútbol de revertir unha dinámica negativa, traballando, confiando neles. Hai que traballar, temos que traballar o corpo técnico, a afición, os xogadores, todos temos que enfocarnos. É certo que foi unha mágoa certas situacións que se deron na tempada e agora estamos a pagar. Aínda queda, non levamos unha puntuación que sea malísima, pero temos que reaccionar, sabemos que ven unha xeira de partidos fora da casa, temos que facernos fortes. Na casa, en teoría, éramos un moi bo equipo e hoxe, bueno, perdemos. Que vades a... Como vas a intentar que os xogadores se enchufen durante a semana por o seguinte encontro? Os xogadores están enchufados. Eu non creo que sea unha falta de ganas ou de intensidade. Eu creo que é unha falta de... Cando se ven por detrás no xogo, bloqueámonos. Nos leva pasando esta tempada, somos incapaces de remontar. Xa non é só que seamos incapaces de remontar, é que paramos de xogar. Creo que somos un moi bo equipo, pero cando se nos poñen por diante, como é hoxe nunha acción así aislada, ou como nos pasou en Noia, ou como nos pasou na Lomba, que estamos sendo mellores, o equipo bloquease. Deixamos de xenerar ocasións de gol. É un problema. Acabamos xogando con Landeira de punta, Ian de punta, Pedrosa de punta, 2 extremos, 3 atrás. Tampouco é unha cuestión de acumular xente, é que é unha cuestión de, eu creo que o xogador aí nota a presión, nos está faltando esas cousas. Bueno, é o que temos que mellorar. Non é un tema de intensidade, de gañas, de ir a Somozas. En Somozas vamos ali e nos poñemos 0-1, seguramente gañemos o partido, estou seguro. É que os primeiros minutos, mentre temos 0-0, vamos facer un bo partido, tamén estou segurísimo, porque o equipo teno. O fixo na Lomba, o fixo en Noia, o fixo en Arteixo, aquí na casa o fixo en miles de partidos. O problema é ese, e temos que melloralo. Si que é certo, ano pasado, na primeira tempada, non se esperaba ter o resultado tido. Este ano o equipo reforzouse moi ben, hai unha plantilla máis amplia en todos os aspectos. Sentide a presión? Seguramente. A ver, non é o mismo que sexa a sorpresa da Liga que xa te traten de tú a tú todos os equipos. É un paso que ten que dar o clube. Pois agora xa non somos esa sorpresa como puido ser anos atrás outros equipos. Non, agora xa todos nos consideran un equipo grande, este é un equipo que o Montañeros que é valiente, que quere ter balón, que quere salir, e veo aquí e pegolle para arriba. Por qué? Porque te respeta. Bueno, pois é que temos que saber xogar con eso, os xogadores teñen que madurar, teñen que crecer. É certo que estamos pasando un mal momento, como pasamos o ano pasado algúns momentos da tempada, e temos que sair todos xuntos. Xa para rematar, o mensaje a afición? Pois que nos axude, que neste momento necesitámoslo.
non é un momento de crítica, non é un momento é un momento de crecer todos xuntos. Sabemos o problema que temos, eles o saben tamén, que o ven, que vamos a lomba e facemos moi bons minutos, chegamos aquí na casa a primeira parte e facemos moi bons minutos, e o equipo bloquease. Bueno, que nos axude, que estén con nós, que vamos a intentar por todos os medios traballar, que para darlle a volta a isto. Moitas gracias. A ti.